Dependencias municipais, a diferencia incluso de outras administracións que teñen un menor nivel de presencial, o Concello de Rianxo foi progresivamente en cada fase establecendo tamén un protocolo de incorporación progresiva do persoal, hasta ir chegando xa a uns números importantes, prácticamente o 80% dos traballadores está incorporado xa ao seu posto de traballo, realizando as súas prestacións, agás algúns casos que teñen que ver con flexibilización por temas de índole de conciliación familiar ou por algunha circunstancia tamén de doenza específica do traballador ou traballadora que fai aconsellable a súa aínda non incorporación. O obxectivo do Concello rianxeiro é recuperar a normalidade en todos os departamentos que xa permiten que os cidadáns acudan a realizar xestións, aínda que con cita e de xeito organizado. A idea é recuperar tamén a normalidade na administración, e recollendo expedientes, aperturas para licencias, permisos, etcétera, porque tamén entendemos que é un elemento máis de ir adquirindo esa normalidade no traballo. Como administración, estamos prácticamente, xa digo, nun 80% xa se está facendo de maneira presencial, aunque sexa só para citar a xente para que dunha maneira escalonada acuda aos servizos, pero xa dunha maneira presencial. A pesar desta volta á normalidade, o alcalde de Rianxo entende que se deben ter en conta as vantaxes do teletraballo como fórmula para axilizar algúns trámites e xestións municipais.